voltas co prato na televisión de Galicia. Preguntaré de vos por que ten cañotas levantada toda esta xente aquí pola tarde na televisión neste luns. Porque esta fin de semana teño unha festaza en Cances. Van facer un festón, a festa do Pichorro. Un aplauso para a xente de Carballo que está con nós hoxe aquí. Vide comigo, gracias por estar aquí. Vide comigo porque van utilizar moito o Pichorro. E non neste programa, vamos a utilizar tamén. Temos aquí o campeón mundial de debullamento de mazorca de millo. Cuidado, aplaudide, aí está, aplaudide. E vos tamén aplaudide. O señor Luis. Luis, que tal? Boa tarde. Moi bien. Estás preparado para competir con nos campeóns? Más ou menos. Bueno, Xulia e Begoña van a intentar estar á altura do campeón de Cances, así que vai estar complicado. Vamos a facer un inicio espectacular de programa. Estades preparados? Sí. Preparada? Listos. 3, 2, 1, arranca a competición de debullamento. No, Luis está, echa vai, Luis está. Avanza Luis como unha besta. Atención Luis, tranquilísimo, ni mira. Xa está. Bueno, un aplauso para Luis, Podemos lle dar unha oportunidade. Oiche, Luis, Cañotas, podemos lle dar unha oportunidade. a quen a min? No, eles. No, pero mira, o Xulio bastante ben, Moi ben. Bastante ben, Begoña. Eu debullo carmaus. Ti non dicías que debullabas moitísimo cando eras nena? Eu descosco moito. Mira como lle dá. Eu descosco, eu carmaus, así. Hola! A mí o que se me dá ben é descoscar. A ver, dalle, xa que estamos. A ver, dalle, aí vai. Mira. Aí vai. Mira que ben lle pega. Oh. Entón é que se me daba ben. Hola. Todo xenio. Por certo, temos imaxes do campeonato, Vamos ver as imaxes do campeonato en Cances porque é realmente espectacular ver como a xente debulla con unha rapidez magistral. É unha cousa super chula na que este home que teñen aquí, Luis, leva sendo campeón ano tras ano, é o campeón máis laureado, Fixadevos que maneira de debullar co mango, así, facédelo co mango, así, mango, do fouciño. Sí, eso está Espectacular, Oye, pois un aplauso para esta xente de Cances, un aplauso para Luis. Increíble. E nos imos cociñar, porque é o que queredes vos na casa, así que a ver que nos trae María del Mar. De onde vai ser? De Cances, Carballo. Hola, sou María del Mar de Paneiro, de Cances, Carballo. Pertenezco á Asociación Cultural San Cambio de Cances, donde fai 22 anos que celebramos a festa do Pichorro. O pichorro é a mazorca, ou chorro, antes de madurar, que ainda pinchamos e dá leite, e nós facémolo asadiño lentamente. Está riquísimo. Entón, a festa vai ser o día 29 deste mes, estades todos invitados. E vos, os cociñeiros estupendos, maravillosos, que estades aí na televisión galega, quero que me fagades un plato o que incorporedes o pichorro. Saludiños a todas as nosas familias, aos parroquianos de Cances, a todos os colegas da Asociación Cultural. E nada, espero vervos pronto, cos pichorros. Pichorro. Cuando él se ríe. Un aplauso para María del Mar, que está con nos no con rato de televisión de Galicia. Evidentemente, ven de Cances, donde esta fin de semana vai haber absolutamente de todo. Vai haber tamén cea, que por certo dixeronme que a xente que queira ir á cea que vaya con tempo, que despois ides en grupos de 20 e non hai mesas para todos. Para xuntarvos a todos. Así que, por favor, ide con tempo e despois competición. Así que esperamos a todos en Cances, en Carballo. A ver, que llevas a facer a María del Mar? Pois que vou facer a María del Mar? Sí que é verdad que eles fan a parrilla está buenísimo. Pero eu vou facer unhas falsas mazarocas. Vale. Vou coller as follas de fora, as máis grandes, e vamos a utilizar todo o corazón da maza. O sea, vamos a aproveitar todo, tanto o gran como o cañoto, non sei como se chama. O cañoto, venga. Vámoslo facer ao vapor e queda como se fora unha especie de tortilla feita ao vapor que queda super rica, xa verás, con queixo e tal. Despois vamos a utilizar broa, vamos a meter tociño entre febrao, o sea, bien. Moi contento con esta receita, Creo que o pan da broa tamén non lo trouxeron eles, Tamén. Así que o agradecemento a Ana da Lagoa. Sí, Ana da Lagoa que nos trouxo o pan da broa, mira para aí. Mira para aquí. Mira que pan, Mira o que utilizou. No sitio de papel de forno. Que folla é? Berza, non? É verdura, sí. É berza, non? Claro, para que non se che pegue. Mira que pasada, Que chulo, Isto xa non se fai moito, É como ule, Xa non se fai moito, isto está moi rico. Que utilizan eles tamén na festa. Vamos a utilizar tamén para botar un toquiño crocante por riba. Bueno, pois é o que vai facer Xulio Mato, que é unha receita, de onde é? De Ecuador. De Ecuador! De Ecuador, sí. Que guai! Hombre, sí, pues é guai. Ostras, pois que guai, unha receita ecuatoriana, unha voltas co prato, con pan de broa, con millo de aquí. Está basada nunha ecuatoriana, que non me... Demasiado. A ver que trae Begoña Vázquez para sorprender esta xente. Están todos mirando para ti, Mira que peliño máis bonito ten a espiga.
Isto é boísimo tamén o pelo, Si, eu como todos os días. No, pero isto é bo, é un remedio. Falta a miña sección de remedios outra vez. Ah, é verdad. É bo para a infección de orina, Sécase, é boísimo. Vamos á carreceta. Home, estarme falando de infección de orina. Despois deste emplazamento... Gusta a pizza? Si. E gusta o churrasco? Si. Por vou facer unhas costelas co pichorro? No. Sí, costelas de pichorro. Que che parece? Pero- Pois, criollo e touciño entrefebrado. Para, Jaime, bombazo informativo. Hoxe Begoña Vázquez, no voltas co prato, vai facer unha pizza que vai levar churrasco, pichorro. Que churrasco? Costelas de pichorro. Costelas de pichorro. Pero tú non me oes. Por que me dixeches churrasco? Cando falo non me oes. Pois, claro, Criollo. Criollo, touciño entrefebrado, e por vamos a facer un chumichurri para rematala. Un chamachurri. Chimichurri, vai a rascar. Con quen empezo? Faime ser agresiva con él. Señoras, señores, cociñamos pichorro na voltas co prato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá. Bueno, isto vai ser así pola noite ali, Sí. Toda a xente, comendo pichorro. Veña, Jaime, fora. Por certo, teño que dicir unha cousa. A ver, Si vemos que a xente do público lle aplaude moito a Jaime, o home do noso teclado, o maravilloso home do noso teclado, é pescador nos seus tempos mortos, que saibades que é porque Jaime é veciño deles e querenlle moito, así que Jaime, un aplauso para él, Ole. Non sei se lle queres dicir algo aos teus veciños. Pois que son os millores, que vou dicir. Que lle vas a dicir? Claro. Pois nada, despois falaremos contigo para que nos conten, con eles, para que nos conten cousas sobre ti. Veña, Eso. veña. Xulio Mato, a va, ver como eres na intimidade. na intimidade. Bueno, pues mira, vamos con moito cuidado, vamos a quitar as follas de fora, vale? Vale. Bueno, eu xa teño aquí unhas poucas quitadas, pois senón non acabo máis. Entón, agora que vamos a facer é abrir e ir ao corazón. Outra cousa que quero dicir é que estive falando con eles antes de empezar o programa, que eu non sabía o que era o pichorro. Eu tampouco, eu nunca... O sea, ves, outro máis, eu non sabía porque eu que é un millo de leite, A espiga de leite, pero sí. claro, non sei, pero nunca escoitara Pero mira, pichorro. no, eu nunca escoitara o nome de pichorro, É justamente, que consta. A mí tamén. O nome, A está verdad moi que chulo. mola moito. É moi bonito, é moi bonito. Bueno, entón, mira, estas follas o que facemos é lavámolas, eu xa teño aquí lavadiñas. Vale. Mira, ves? Lavámolas. Isto, o ideal é facelo cas follas secas, que as hidrataríamos, porque son moito máis maleables. Vale. Pero vámonos facer ca verde, vale? Entón, mira, ahora quitamos todo este peliño que é moi bo para a infección de orina, como dixo Begoña. É boísimo. Eu non o sei, Non, tampouco. Mira, ahora o que facemos é, bueno, quitámoslle un pouquiño o pelo. Viche como debullei, Que Moi rápido, pasada, Son un gran debullador. Sí, eu creo que... Descubrí unha virtud. Pasou no mal, Luis, porque... Sí, bueno, Luis estaba ali sin despeinarse. No, vi o seu trono amenazado. Sí. Contigo. Mira, vamos con cuidadillo, vamos quitando así o gran. Ole, mira que bonitos, estes grans tenros, Mira que chulo queda cando cortas, que curioso. Sí, estes se nos cae, están moi tierniños. Sí. Claro, porque isto, como ben me dixo Luis antes de que empezáramos, isto que este gran se o apretas ten como leite, Sí, por eso, claro. Mira, ves? Ves, mira. Mira, aplasto aí para que se vexe ben na tele. Aplasta aí. Mira. Para que o vexen ben, a ver se o poden ver ben na casa. Aí, mira. Fixádevos. Ves, ese é o leite. Son tenros. É super jugoso, super E a rico. xente, vou vos contar unha cousa, a xente de Cances na súa xuventude, sabes que facía? Que? Roubábaos e comíos. Bueno, claro. Cando viñan do río. Pero Cando eso viñan do río. Me parece que non foi só en Cances. Claro. E correuselles a festa por iso, que está moi igual, pues, como... sí, Claro, era algo que... É unha festa diferente. Era algo que comían de nenos, de cativos, e dixían, vale, pois mira, vamos a facer unha festa. Cousa que me parece moi ben. Además, que está moi rica a parrilla, Mira, entón vamos a ir botando para aquí. Mira, é o que che dixen os cañotos. O que vamos a facer é, vámonos partir así en dous. Porque vamos a utilizar aquí para cociñar os nosos paquetiños ao vapor. Vale. Con estas follas vamos a facer un paquetiño que vamos a atar. Pois vámonos a cociñar aquí ao vapor durante 30 minutos e despois vai quedar por dentro como se fora unha tortilla de queixo e millo. Carozos na tixola, Super sana e super rica. Porque Xa verás- es tixio. Xa verás, podemos ir meter un poquinho de mantequilla se queremos, non vai ser o caso. Vale, tomamos con Ele é outro. Que guai, Este está é un plato moi chulo, Moi Xa verás que chulo queda. moi curioso. Sí. Teño que preguntar a miña nai e a miña tía se nós le chamamos así, porque eu non recordo de Eu chamarle... non recordo de chamarle No, tan pichorro tampouco, nunca.
Pero ahora, xa che digo que voulle chamar sempre así. Sí? A xente da casa que nos chame, por certo, que nos diga se na súa zona se chama así pichorro. Chamádenos ao 881-365536, teléfono a voltas co prato, como sempre, queremos falar con vos e, ademais, queremos repartir cartiños, así que atentos e atentas, porque haberá 50 euriños de premio, eh? Deixadevos Que non levar son euriños, por que son nós. eurazos. Eurazos, deixadevos levar. Bueno, era ben que non o tiraras todo por fora. Bueno, non é tan fácil, eh? Vamos con Begoña, deixamos aquí a Xulio, va. Mira, estaríamos ali, Cantes ali, ¿verdad? Bailando, debullando. Sí, sí. A mí gustábame na época do millo. Eran as miñas muñecas, non tive unha muñeca hasta os 9 anos. Ah, as mazorcas. Sí, porque non as compraban, porque as destrozaba todo. Non sei por que non me sorprende. Entonces- Mira unha cousa, vou chamar a Mira, xa convidada, te explicas. vou chamar a convidada Veña. se xe lle explicas. Vamos, como vai o Como tema. vou facer o Claro. todo. Moi ben. Vamos a recibir, señoras e señores, cun fortísimo aplauso a María del Mar de Cances en Carballo. Un aplauso para ela. Hola, que tal? Como estás? Ben. Benvida, Benvida. Ben hallada. Bueno, gracias por vir compartir as vosas festas, a vosa tradición, e o pichorro, que non sabía que chamabades así. Porque lle puxemos noso nombre para facelo máis relinti, sabes? Máis guapo, Así, aquí ainda por riba fostes de chulos. Sí. Vale. No, eu respeto a tope. A mí a xente chula gusta. Sí, claro. Vamos con Begoña, que che vai explicar a súa receita. Vamos a ver, vale, vouche facer pintas? unha pizza Bien. de pichorro. Vale. Oh. E vamos usar, xa para a masa, vamos usalo moído. Ajá. Fariña de millo. Vale, e despois vamos a marcalo como se fora tipo churrasco ou como se fixeran unhas costelas. Ah, moi ben. Entón, vou facer así, vou cortar en 4 ou 5, vou marcar e por vai ir por encima da pizza. Vale, vamos botar un pouco de touciño entrefebrado, un pouquiño de criollo e por voulle facer un chimichurri. Podelo repetir outra vez? Como? No, chimichurri. Moi ben. Biches. Moi ben. Bueno, vas con todo, Berro, vas con todo. A ver, vamos ver como fai a masa, porque eu creo que escalda aí non Vamos a metes no medio aí, escaldar, vamos a sí. escaldar un pouco, vamos a botar sal xa. Espera. Aí no medio, ves? Botar sal, aí vai. Ela seguramente que sabe como millo se escalda. Home, si, ó. Espero que sí. Ai, sí. Si, non. Sabías que se escaldaba, Así. non, o millo? Sí. Para facer a masa. Sí, sí. Quedou calada aí De un segundo. de toda a vida. Como procesando. O sea, no. No. Sí ou no? No. Toma, por fin sei eu algo máis que unha invitada. Non me Claro non que pasara nunca. Hola, mira, Pois está guai, porque o escalda, porque hai que escaldar. Mira, o sea, esta é unha masa super fácil de facer. Vale, poderíamos usar tamén para facer unha masa de pan. Perfectamente, vale. Que vamos a facer? Vamos a meter unha parte tamén de trigo para que nos deixe a masala ben. Por son unha masa bastante dura, vale? Pero faise moita, moi farelenta. Entonces, vamos a botar agora un pouquiño de lévedo, aí, e un pouquiño máis de agua. Está quente. Home, se tens que escaldar, Begoña. Pero xa está, mira. Metemos ya outra, xa se vai baixando a temperatura. Amasámola ben e mínimo de repouso vamos necesitar uns 30-35 minutos. Se tes a trampa. Sí, teño, mira. Sí. Tes a trampa por aí. Ves? Queres que saca a trampa? Saca. Saca. A trampa de Begoña Vázquez. Mira que pinta ten, eso xa. Mira que Mételo ao forno e Esto xa canto está. estivo? Pois xa leva unha hora e pico, Sí. Sí, pero xa está levedada. Imagínate que rompo ahora. No, estou esperando para ser capaz de abrir o fil. Ainda non foi capaz. Verdad que pouco confianza teñen en mí? Que pouca confianza, De verdad, Moi pouco. Menos mal que me defendes, tío. Sí, sí. Si non... Mira. Pero mira como queda, xa vai agrietando, verdad? Sí, xa grieta un pouquiño. Xa recende. Mira, Mira. vamos alá, deixamos a masa así. Está chula, Ves a textura que ten? Está Sí. chula. Da Así. justo vela. E listo, esta xa estaría feita. E deixaría aí que... Tapala e deixala que Que le dixes, dé. 45, Bego, Sí, así. máis ou menos sí. Vale, moi ben, pois deixamos a Bego aquí xa coa súa masa repousada, a de mentira, e imos con Xulio. Moi boas. Hola. Que tal? Benvida. Ben hallada. Ben, bueno, a ver se acaba de bailar cañotas e contiche. Xa está. Xa está? Sí. Bueno, moi ben, mira. Eu vouche facer uns paquetiños con estas follas de pichorro, vale? Vamos facer uns paquetiños que vamos rellenar de, como se fora unha tortilla francesa, co millo, con ovo e con queixo, vale? Pero claro, para que non quede tan, aquí teño un pouco de touciño, Tachán. vale? Chan.
Este é o truco de Xulio Temos Mato, un que pouco é... de touciño, Claro. que poñémolo no medio de dous papéis, Claro. poñémosle un peso por riba e vamos meter no forno para que se nos vaya facendo, vale? Sí. Ábreme, por favor. Non podían ser unhas berenxenas o teu truco, non? Hombre, era... Claro. María del Mar. Sí. Que che gusta máis, o touciño ou a berenxena? Touciño. Hombre, Ben, pois xa está. Pois aquí viñamos Non me vedes o aquí tipo. viñamos a Pero tes un gañar. tipo De algo, perfecto. de Aquí algo. viñamos a Perfecto. gañar, bueno. Bueno, mira, ahora aquí temos dúas Sí. mazorocas que collín, vale, está o gran, vamos a meter un poquinho de allo, picámoslo así un pouco picadiño, e vamos a meter unha cebola que vamos picar tamén. E despois leva un par de ovos, un poquinho de nata, trituramos todo e vamos a facer unha pasta, que é o que vamos meter aquí dentro. Vamos a baixar aí, que iso xa está fervendo. Que guai. Vese, as mazarocas van facer como se fora, podemos utilizar tamén un cocedero de vapor, pero neste caso, para non manchar outro aparello, pues vamos a utilizar as propias mazarocas. O sea, as propias cañotas. Dalle cas cañotas, dalle cas Son, cañotas. como lle chamas eso? Son os Mazorcas, cañotos, os carozos. Sí, Os carozos. Os toda a vida. Sí. Os cañotos. Pero bueno, a mí cañota é gustame outra chamar cousa. Cañoto é ti. Bueno, hai unha cousa que vos non sabedes, é que ela así. Que é que temos unha sorpresa, vente aquí comigo. Temos unha sorpresa, porque María del Mar... Bueno, María del Mar mandounos unha canción. Ai, sí. Oh. Sí. Entonces, Sí. voulle pedir aos compañeiros e ás compañeiras que poñan a canción de María del Mar con vídeo incluído, con videoclip, co millo, ademais, non? Sí, sí, Pero como se claro. chama a canción? Os cociñeiros. Non E ten- dicimos, Espera, escoita, escoita, día escoita. que me enseñaron fai moitos anos. Conicor, ni clérico, corque, ni flísico, corque, ni clérico. Y si te tienes la patita corta y algo no ménico, come papas de millo amarelo para ponerte guapo y cachondo. Como? Ala. Como cachón? Aquí, vale. Vamos para aí, come papas de millo amarelo. Para ponerte guapo e cachondo. O sea, non rima, pero ti dache igual. Claro, eso claro, sí. é asonante. É asonante, sí, asonante. Pero é unha indirecta. Xa, non. Moi directa. Moi verdad? directa. Iba a dicir eu, indirecta moi É unha directa. indirecta moi directa. Non, tal como mandaches, puxémolo. No, está moi ben, moi simpático. Moi ben, moitas gracias polo vídeo e pola canción. Sí, claro. Xulio, que vas Bueno, facer mira, ao ahora fío? vamos, o primeiro que... No, o fío estaba adiantando o chollo. Mira. Vale. Agora temos a cebola, O o allo. gran, o allo, un poquinho de nata e un par de ovos, vale? Entón agora con isto vamos facer unha pasta. Ostras. Unha vez que trituremos isto, vamos coller mitad do queixo relado e vamos mesturar todo. Entón ese vai ser o recheo das nosos paquetiños. Xa verás que ben queda, E despois o pan de broa para que Paco vas O a pan de broa utilizar. vamos a desmigar e vamos a saltar un poquinho para que nos quede crocantiño e vai ir por riba de... Unha vez que abramos, unha vez que este cociñado, vamos a abrir e por riba vamos a dar un toque crocante con este... Estás poñendo cara de que che gusta a receita, eh? Gústame moito. Moito. Bueno, pois esta é a idea de Xulio, que che parece? Boa. Boa. Original. Original? Sí. Vamos ver como avanza Begoña e despois xa te mandamos coa tua xente. A ver, Moi ben. Pois eu xa teño marcado aquí todo isto. Ostras, é que isto- A masa, como xa a biches. pizza de pichorros. Xa está. Isto vamos lle dar que vaya cociñándose. Non moi fuerte, son despois tóstanse moito Sí. e non queda E moi póñense guai. duro, Entón sí, teñen que ir claro. pouquiño a pouco. Sí. Por qué? Se se tostan moito non queda, pero non quedan guai de sabor ou de Se imaxe? tostan moito, queda máis seco. Entón, moitas veces o que fago, se vexo que me vai quedar seco, un spray de auga, doulle, así, Ajá, tracatrá, un genial, spray de auga. moi ben. Isto que e son? non- Como se foran as costelas de porco, non? Exacto. Costeliñas de pichorro, así, Exacto. imitando un pouco, non? Imitando un pouco. Vale. Poñe imaginación. Pero claro, a ver, mételle o pichorro, que está boísimo cá, para maiores mételle o criollo, Sí. o touciño entrefebrado. Bueno, a vida é así. Moi ben. Vai ser unha pedazo pizza, eh? Non traigo moita forza hoxe. No. Que Traigo tan lle deu? duros. Non che dou unha arma destas. María del Mar, antes de sentarse, teme que dicir cal das dúas levaría para a súa xente. E para Carballo inteiro, vaya. Si tuveras que escoller un, así. Pois non sei, as dúas teñen moi boa pinta. Pero, claro, está tamén a broa de Carballo. Claro, E o de Carballo pesa. de Carballo pesa. Sí. Pero vamos a ver. Dámoslle un mini punto de momento a Xulio. Un mini. Un mini punto. Mini. Pois vale ir pensar, pero a cadeira de pensar. Despois Veña. chamamos. Un aplauso para María Carmen, que está con nós. María del Mar, perdón, que está con nós. Non voltas comprar a televisión de Galicia. Sabedes cando comezou realmente a festa do pichorro?
creo que hai 500 anos, claro, cando o millo chegou de América. E cambiou as nosas vidas para sempre. Agora somos uns expertos no tema, pero cando se plantaron os primeiros ferrados en Mondoñedo, sei que non lles fixo moita gracia. Xa sabedes, somos de natural desconfiado. Poucos anos máis tarde, o conto xa era outro. E aquel millo grande sustituiu ao millo miúdo, ou paínzo, que aínda hoxe se sementa, pero é moi pouca cantidade. Como sabedes, o seu cultivo é laborioso, pero pagou a pena, Foi unha auténtica revolución e aínda que hai moitas variedades, aquí temos sobre todo amarelas e brancas, negras, o famoso millo corvo, ou mesmo reíñas, esas encarnadas, que sei que trae sorte de bullar. Pero nós hoxe queremos facer unha homenaxe aos pichorros, as espigas tenras ou de leite que se asan dende sempre. Os amigos que fundaron esta festa hai xa 22 anos comíanes de nenos, roubábanes de nenos e así empezou todo. Agora as súas lembranzas son de todos. Comestes ou comíades vos pichorros? Contádenos como sempre en @voltas co prato, ali vai estar todo. Gustaríame tamén que nos contaran a súa historia de como facían eles cando iban por aí, collían un pichorro despois de ir ao río, de nenos, de cativos, e pa boca. Vamos con Begoña. Perdón, Begoña, ti crees que os... espera. Chupa la mazorca. Muy bien. Chupa la mazorca. Ti crees que... Para, Jaime. Ti crees que facían unha cacharela para asalos ou que os comían? Home, está guai, no? Eu facía así, Depois tamén me gustaba poñelos encima da cociña de ferro e iba lle dando voltas e na parte que non cantaba moito, sabes? Na parte que non está... Sí, onde non está o lume do outro lado. Claro. Entón queda moi guai. O guai é que se tosten un pouquiño porque quedan super ricos. A mí é unha das cousas que máis me gusta, E se teño un recuerdo de infancia deles, non ves como hincha un pouco? Sí, hinchan. Ves como hincha, así, un chisquiño. Está moi guai. A mí así é como máis me gustan, así, a parrilla. Un pouquiño. Costeliñas de pichorro, está facendo Begoña Vázquez, e non sei se a pizza vai ir polo forno ou non. Vai ir polo forno, porque como non vaya polo forno, vamos apañados. Xa. Vamos alá, vamos a botar mozzarella. Tiña para facer dúas, non sei se me dará tempo, pero unha vou na meter xa. Vale, pues veña. Queres ir hasta ali? Vai botar ainda por riba todo, bueno. Claro, vou botar chourizo, touciño entrefebrado, vou deixar para outra. Touciño entrefebrado. E falta? Así. Que falta? A costela, pero a costela vamos a poñer xusto despois cando salga. Non, a salsa esta que lle botas por riba. Xa che va a contestar mal. Chimichurri. Vale, pero eso despois. Eso logo. Eso despois. Eso logo que a vida non está ahora para correr. Veña, Veña, va. vamos. Tempo e temperatura, Bego. Pois sobre uns 200 grados, uns 12-15 minutos vai nos facer falta. Vais cumprir o tempo, Xa estou fastidiada, xa o sei. Vas ti Non pasa nada. on time. Da igual. Vamos con Jules, veña, deixamos a Bego aquí, vai intentar facer unha segunda, a ver se dá tempo. E aquí temos a coleta de saídas. Bueno, vamos a ver, que se non despois non me dá tempo a mí. De saír. Bueno, mira, temos a folla, vale? Sabe para ser unha auguiña. Entón, agora vamos coller. Claro, van ser como falsas mazorcas. Claro, mira, o que vamos a facer é metemos un par de culleradas deste... Acórdate o que tiña aquí. Cebola, allo, o millo, queixo, vale? Entón, mira, ahora cerramos. E con outra vamos ao sentido contrario. Que cookie queda, verdad? Sí, queda moi bonito. Queda ben xeitos. Ahora vamos ao sentido contrario. Isto queda super rico, Vamos ao sentido contrario e tamén cerramos. Pero, unha pregunta, pero a folla cómese? No, a folla vai ser o noso recipiente, Sí, vale? eu. O noso envoltorio, por decirlo de maneira. Mira, e agora, claro, como se fora faz o paquete. como se fora unha papillota. Claro. Entón, agora, mira, pon o dedo aí. Folla de aí. Ahora vamos a atar. Esto, se o Non me millo- pille o dedo. No, se a folla está seca e a humedecemos, quedanos máis resistente, pero ahora como está tenriña, non nos vai... Aí está. A ver se nos aguanta aí. Cando queiras, Solta. Aí está. Entón, ahora, vamos, pues como se foramos a abridar. Vamos e tiramos por aquí. Volve o dedete. Que curioso, Claro, mira, e aquí cerramos tamén. Aguanto, chi. Mova a proba ahora. Se me move a proba, axúdame máis. Mira, e aí, mira, xa, este xa o temos. Ahora vamos a atar. Bueno, a xente pedíanos ideas. Bueno, María del Mar pedíanos ideas e esta é moi curiosa. Eu creo que esta en Entón, Cances non a viron nunca. Claro, esta, entón, que vamos a facer con este? Mira, xa temos un paquetiño, pois vámonos colocar aquí, para que se porque faga. aí se nos vai cociñar. Vale, Vamos a facer que se outra. faga ao vapor. Queres Que facer guai. outra? Sí, sí. Facemos outra, pensei, mira. Eu quero lles dar unha idea aos de Cances, é que é probable que o ano que ven que te inviten. Ah, claro, Despois de eu vou, descubrir cousas así,
Xa sabedes, invitado ao Xulio, O Xulio vaivos, No, imos todos, Vanimos todos, vale. Imos todos, que a Cañota gusta moito sair, que non sale nada. Non sale nada. Mira, agora, ves, o mismo. Que grupo de graciosos. Damos a volta, ves, xa temos a outra... Mira, estáse che abrindo. Bueno, non pasa nada. Non pasa nada, non pasa nada. Digo que fala o vapor aquí e despois, en algún momento vai pasar polo forno ou non? No, vais a cociñar todo aí. Cociñase de todo aí. E canto tempo bota aí? 30 minutos tapadinho. O vapor que vai a lume manso, vámonos tapar, Move eso que se queima, a broa. Pero escoita, 30 minutos nos temos. Pero bueno, teño aí un poquinho de maxia, hombre. Fixeste trampa tamén. Sí, unha trampiña. Vale. Esta é a broa de Ana da Lagoa, Sí, que a mí non fixo moita ilusión velo ca folla, Ca berza, sí. Sí, mira, vamos a poñer aí. Buah, isto vai estar que Temos outro flipas. paquetiño, entón ahora que facemos? Tapamos e deixámoslo aí, eso, 20 minutos, o sea, 25-30 minutos. Vale. Vale, entón isto xa o temos aí. Eso nos vai a desfaecendo un pouquiño, xa temos a broa, xa temos o recheo, temos o touciño no forno. Vale. Vale. Vas moi ben, Xulio Mato, e quero ir con Begoña Márquez a ver como vai co seu chimichurri. Hola, Bego. Hola, que tal, Cañotes? Que tal, como che foi a fin de semana? Moi ben. Ben. E a ti que tal che foi? Maravilla. Tú sempre ben, libre No. todos os fines de semana? No, non librei que Comisión de Festas de Santa María. Que? A ver, Que pasa? non vamos falar. Que pasa? Eso non é un traballo, Cañotes. No, que va. Iso non é un traballo. Seguramente cando veches tomando algo. Mira, as mazarocas tamén. As mazarocas van ben, Vamos alá. Non tienes que facer... Mira, estou cantando aceite. Vale. Vale, vamos a facer... Pa que é isto? Dimo ti pa que é. Vale, que vamos a escaldar un pouquiño a verdura para que nos aguante moito máis tempo. Vale? Igual que se foran especies ou que lle quixéramos botar. Isto non... Espera, isto é unha técnica especial. Si, é unha técnica especial. Boom! Técnica especial de Begoña Vázquez para facer un chimichurri. Vamos alá. Aprender. Estate atento a ver se eres capaz de reteñer. A ver. Allo, Allo. pemento verde, Aí está. Vai dando, Jaime, vai dando. pemento roxo, ceboliña, perixel, pementa negra, ouregos, este está seco, millor verde, pimentón, e unha guindilla. Pon aí o cacharro na mesa porque se vexe ben, anda. O cacharro. Aí está. E vamos a engadir. Isto xa está casi, Me Aí vai. cago que empeza a Como saltar isto. empezan a soltar. Listas. Que despois digo que non é profesión de risco isto, E a mí o plus de peligrosidade non me paga. Temos o aceite, agora vamos a remexer todo. Faltamos sal, a ver se eres capaz de coller o sal aí. Pero para que queres? Para que o queres? Para aquí? Ah, para aí. Pa aquí. Aí. Aí xa lle botei. Vale. Eu boto yo antes na chapa, non sei se les fan igual, pero bueno, eu na miña casa facíamos así. Depois se cai xente que os pinta con un pouquiño de aceite con sal ou con manteiga. Non sei como fan ali en Carballo. Pois, aí estás. Para preguntar. Vamos alá. Aí vamos. Espera a ver se está quente. Bueno, ten que estar quente. Vamos alá. E agora o que facemos é botar yo xe está quente. Está quente, Aí va, botamos un quente. E así damoslle un punch de sabor e aparte deso, damoslle máis tempo. Pero, a ver. De Ostras, como un. mira, xa cheira de maravilla. Buah. E vamos a engadir agora o vinagre. Así. Claro. Engadimos o vinagre, remexemos Pero, e témolo listo. pero onde aprendiche a fazer así un chimichurri? Espera, Ai, en Arzúa aprendín. Fun a Arzúa a aprender Isto a quero que fazer. veña, polo menos que veña a oler a nosa convidada. María del Mar, por favor, ven por aquí, dámoslle un aplauso. Ven de Cances, de Carballo. Están en festa esta fin de semana. Ven por aquí. Mira, Bego, déixeme o... Como ves? Déixeme... Moi ben. Sí. No seu punto xa creo. Están perfectos, eu penso, Sí, sí. Eu comíos así. Déixeme oler o chimichurri. Aí vai. Ola, que recende. Verdad? Alimenta. Eu nunca vi un chimichurri así feito. Sí, verdad. Un segundo. Quedades convidados que é o próximo 29 é o próximo sábado. Ali. Quedades convidados todos Sí.
Mira. O próximo 29. Espera, que temos o cartel da festa. Poñede aí o cartel da festa tamén, que nós temos... Aí está o cartel do próximo 29. Aí está, a festa do Pichorro. Quedades convidados, Pues moitas gracias, moitas gracias. Pero non te enfades, o sea, quer decir, si vamos non te enfadas. No. E si non vamos... Bueno, tampouco, vou botar en falta. Bueno, moi ben. Vamos con Xulio Mato, veña, a ver que nos conta. Veña. Pero, ide, ide a Cantes, A ver... Bueno, mira, eu teño xa aquí, mira, a amiga de broa, que xa está crocantiña. Isto que xa o temos listo. Mira que maravilla. Pasaron 30 minutos, vale? E teño que sacar o touciño do forno. Ábrelle o forno, veña, ábrelle o forno. Así xa vamos emplatando. Tachán. Bueno, A ver como está isto. Isto está, xa ten que estar Además, isto tostadiño. gustache moito... A ti gustache moito facer isto, Xulio? A mí Xa gusta fixeche moito facer estas algunha que outra cousas. vez, Vamos poñer aquí para non nos queimar. É que o touciño mellora todo. Sí. Mira, que maravilla. Isto ahora se deixáramos que enfriara un pouco, nos queda super crocante. Entón, mira, vamos a deixar por aí. Vamos poñer aquí unha tabliña. Vamos poñer isto. Un pouco de broa. Sí. Ah, claro. Mira, ahora, home, isto con un poquinho de broa, verdad? Mira, cortamos o cordel. Mira que chulo. Mazarocas falsas, mazarocas de Xulio Mato, que van levar touciño entrefebrado e pan de broa. Entón, ahora vamos quitar a folla de fora. Ves como aquí se quixo escapar un pouquiño? Sí. E vamos a abrir a outra. Bueno, chamádenos da casa, que vos parece esta idea de Xulio para o Pichorro? Chamádenos ao 881-365536. Queremos saber se algunha vez virades unha receita como esta. Que eu creo que non. Aí está. Mira, Pero ves? Quédanos. Podemos sacar inteira, eh? Ah, queda como un- Sí, como unha tortilliña. Sí. Ves? Entón, ahora, que vamos a facer? Vamos a botar por riba esta broa, Oh, que queda que lle dá Que un toque rico. crocante. E despois, co touciño, pues metémoslle así un meneín. eso, varios. Vamos a meter varios, sí. Está quente, eh? Que rico. Pero temos aí, mira que... Wow. Ahí Pois, está. señoras, señores, Pues ahí está, miña- esta é a idea do grandísimo Xulio Mato, un aplauso para él. A coleta de Silleda, dando unha masterclass outra vez na televisión de Galicia, no Valdesco Prato. Vamos con Begoña. Ves, ábrelle aí tamén o forno, ábrelle o forno a Begoña que... Aí van as pizzas, meca, Tachán. meca. Tachán, Saliron as dúas. Aí vai. Fun capá. Ven por aquí, por favor, María del Vamos Mar. cortar así unha, Mena, así un sácame das manos. pouquiños. Vai. Masa caseira. Fariña Vamos alá. mica. Ui, Fariña vais a- triga. Desfeita no momento. Desfeita no momento. Pero está cocida, Pero mira, cun mira. aspecto... Está cocida. Sí, Aí vai. Facille falta enfriar un chisquiño. Ten cuidado ahora comela. E Atención. agora voulle botar así hormillos do pichorro así por encima. Esa pizza leva Feito, ya está. criollo, Sí. touciño entrefebrado, costelas de pichorro, salsa chimichurri, millo tamén, un pouco de millo do pichorro. Isto é unha maravilla. E o amillo seco. Oh. Aí vai, así. Pois, señoras e señores, outro espectáculo de Begoña Vázquez no Voltas co Prato. Un aplauso para a mellor cociñeira do 24, parte do 25, do 26 e do 30. Vamos probar. Apetece. Por favor, por aí adiante á esquerda. Aí está. Así empezamos a semana, a luns, a festa do Pichorro. Quen fora María del Mar para probar isto, pero María del Mar só hai unha. Sí. Está aquí. Única especial. Única e espectacular. Fai cancións que non riman, pero a nos danos igual. Nós Pero somos... levan mensajes. Leva mensaxes, leva. Pois veña, vai probando cando queres das dúas receitas. Isto está quente E nós de ver, repartimos cartiños, imos ir a Cartello. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, estamos aquí ca Xulia. Bueno, pero mira, como dixo o meu irmão outro día, facía falta. Facía falta. Facía falta que chovera, así que Home, sí. tamén non nos vamos queixar de cando non chove, de cando chove tal. A verdade é que facía falta. Bueno, veña, vamos coa pregunta de concurso, xa sabes. 3 posibles respostas, unha só é a correcta. Vamos coa pregunta, compañeros, compañeras. Aí arriba, que é o pichorro? A, unha espiga verde. B, un nome cariñoso. Ai, meu pichorro. Ou C, o membro viril. Pois será unha espiga verde. O A, Ai, será ou non será? o E.
Vámonos comprobar. Resolvemos. Sí, un aplauso para Manuel. Manuel, un bico grande, gracias por chamar. Dale, gracias. Parabéns. Chao, chao. E agora é o momento de María del Mar, que nos ten que dicir, como sempre, quen gaña o a volta escoprato o día de hoxe. E antes de nada, parabéns aos cociñeiros, que foi espectacular. Espectacular. Muy difícil decisión. Non me podo quedar con o Crocs, non? É o único que non podes facer aquí hoxe. Pois, polo rareza, a broa está riquísima, pero polo raro que é isto todo... Por raro, Begoña Vázquez. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal. Serán mañá máis receitas, como sempre, no Volta Escoprato da Televisión de Galicia. Chao. El negro, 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 ahí en la costa de Oaxaca.